Que tal, como están? Benvidos ao Preguntoiro, noso espazo de entrevistas onde hoxe nos toca conversar co voceiro municipal do PSOE, con Paco Reyes, que nos acompaña aquí no plató. Paco, benvido, moi boas. Moi boas, moitas grazas. Imos comezar con este interrogatorio por o tema da hora e da grúa. Ese asunto que xa destapou o BNG hai uns meses, dicían pois que era estrano, non? Que o ano pasado non se ingresara nada por este servizo, a ver que problema había coa empresa Setexa Parque, cando en anos anteriores si se ingresaba unha cantidade considerable, estaba previsto que se seguiran ingresando máis ou menos esas cantidades. Agora a súa compañeira Marta Álvarez Santullano explicounos que van pedir toda a documentación ao goberno local, informes, documentos e todo para analizar eses datos. Dicía Marta que se trata dun problema de xestión do contrato por parte do PP, pero o goberno local di que o problema ven de antes do bipartito pola fórmula que acordaron coa empresa. Que está pasando neste asunto? Bueno, o problema do Partido Popular é que sempre a culpa é dos anteriores, e o que é incrible que este goberno do Partido Popular, co terceiro alcalde que levamos en 3 anos, pois en 2 meses xa está facendo exactamente o mesmo discurso que facía Gerardo Conde-Roa ou que facía Ángel Currás, non? É dicir, en vez de explicar as cousas, xestionar, asumir as súas responsabilidades como goberno que son desta cidade, pois simplemente botarlle culpa a quen sexa, os de antes ou os que virán pouco menos. Mire, o que aconteceu foi que, no seu momento, o anterior goberno, iso é certo, o goberno progresista, presidido polo alcalde, Antón Sánchez Bugallo, decidiu mudar os pregos de condicións, entre outras cousas, porque veu a posibilidade de que a empresa lle tivera que dar máis cantidade de diñeiro ao Concello, o que quere decir os veciños e veciñas de Santiago de Compostela. Por lo tanto, o que fixo foi plantexar unha nova fórmula que tiña en conta un fixo máis un variable, é dicir, do que a empresa recaudaba, un porcentaxe tiña que voltar novamente aos veciños e veciñas de Santiago de Compostela. Aqueles pregos que foron aprobados eran perfectamente coñecidos pola oposición do Partido Popular naquel entón. Non se dixo nada, se presentou, e quen fixo a xudicación da empresa foi xa o Partido Popular. O Partido Popular decidiu asumir aqueles pregos, decidiu adxudicar a empresa e tivo que xestionala. Unha das características era que a expectativa que os técnicos tiñan expresado nos seus informes e que a propia empresa xudicataria concluiu exactamente o mesmo que os técnicos, que eran uns ingresos de aproximadamente 300.000 euros, convertiuse no primeiro ano, se non lembro mal, en 30.000 euros, o 10% do que estaba previsto, e o segundo ano 0 euros. Obviamente, diante desta situación, o que tiña que ter feito o goberno do Partido Popular na súa responsabilidade de xestión era ter estudiado que o que estaba a acontecer. Entre outras cousas, os pregos, o que contemplan, é a posibilidade de facer unha auditoría que a escolle precisamente a auditora o goberno, pero que na paga ten que ser a empresa. Por lo tanto, non lle custa nada aos veciños e as veciñas. E ter informado de que o que estaba a acontecer. Porque, claro, a primeira pregunta que se ten que facer é: se a empresa non está a ganar diñeiro, ou se a empresa está a perder diñeiro, como é que a empresa en todo este tempo non pediu a rescisión do contrato? Non lle sorprende un pouquiño? Por lo tanto, o que ten que facer o goberno é incrible que teña que ser a oposición a que lle force a buscar a información e exixirlle que dé información á veciñanza, é que o Partido Popular ao goberno tiña que telo feito de seu, sen que ninguén llo pedira e, por lo tanto, en cumprimento do contrato. Pois unha auditoría que sí parece que está a poñer en marcha agora o goberno local para ver de onde ven esta falta de recadación por parte do servizo de grúa e hora. Non sei se confían vostedes en que responda o goberno local a esa solicitude de toda a documentación, porque o BNG no seu momento queixouse de que non obtivo resposta cando pediu explicación sobre este tema. Vostedes... Pois mira, o goberno do Partido Popular o que vai facer é precisamente esta auditoría por exixencia da oposición, non de motu propio que era o que tiña que facer, que era a súa obriga, e dende logo que lle podo decir é que se non nos dá a información debida, pois imos ir ás instancias que precisen facilmente, imos presentar unha denuncia ao Valedor do Pobo por falta de información. Unha vez que se aclare por fin, supoño que cando remate esa auditoría, saberase cal foi o problema, que se pode facer cando xa se saiba
de onde ven o problema? Bueno, primeiro é coñecer exactamente que o que está a acontecer e, polo tanto, se poden facer moitas cousas, entre outras, se a responsabilidade da empresa abrirlle un expediente á empresa e poder rematar ese expediente ca restricción do contrato. Ese sería a última instancia que podería acontecer, pero imos esperar a ver que o que acontece, cal é a orixe dese problema, que xa deberíamos telo sabido. E como reaccionaría neste caso a oposición? Porque esa solución ao problema teria que tomar o goberno local, pero a oposición, pois que neste caso é a que está indagando un pouco a ver que pasa, cal sería a súa reacción? Nos o que pedimos é o cumprimento estricto do contrato, e, polo tanto, haberá que estar o que dio o contrato dependendo de quen sexa a responsabilidade e de que tipo de problema de responsabilidade existe. Polo tanto, nese caso, aplicar estrictamente o cumprimento do contrato. Cambiamos de asunto, porque tamén quería coñecer como reciben vostedes dende o PSOE as críticas que fixo o alcalde Agustín Hernández ao funcionamento interno do Concello. Di o alcalde que non critica o labor, o traballo da xente que traballa no Concello, senón un pouco a organización, que fai falta un organigrama. E di que isto ven xa de tempos de antes, non? Bueno, só faltaría que o alcalde se permitira o luxo de criticar a uns empregados públicos que son os que teñen conseguido, acadado, que esta cidade funcionara o día a día mentres o goberno do Partido Popular perdió o tempo en liortas internas ou en liortas judiciais. Só faltaría que encima o alcalde tivera algo que decir do comportamento, do traballo, da capacidade, da profesionalidade dos empregados públicos do Concello de Santiago de Compostela. Só faltaría. Dito isto, voltamos exactamente o mesmo. É verdadeiramente triste, que penso que xa non se me ocurre outro calificativo. É triste que o terceiro alcalde do Partido Popular, que o que está a mostrar este goberno do Partido Popular é unha absoluta falta de proxecto para a nosa cidade, a única solución que teña para abordar os enormes problemas de Santiago, moitos deles incrementados ou creados polo propio goberno do Partido Popular, sexa simplemente botar culpa a legislaturas anteriores. Mire, a verdade é que todo o mundo sabe como ten funcionado esta cidade antes de que chegara este goberno do Partido Popular. Todo o mundo sabe como a cidade creceu. Todo o mundo sabe como a cidade foi incrementando os servizos que daba. Todo o mundo sabe como a cidade mellorou moitísimo na súa proxección exterior e na súa imaxe, por certo, absolutamente laminada por este goberno do Partido Popular. Polo tanto, o que teñen que facer é verdadeiramente o seu traballo. Agora, todo o problema é que o secretario ten que, eu non sei se son 500 ou 600 metros, ten que ir dende Galeras a Raxoi e de Raxoi a Galeras para poder facer determinadas xestións. Mire, é que non vivimos en Nova York, que teñan que ir dun extremo a outro da cidade, que Santiago hai unha parte da cidade que facilmente é acadable, dende logo camiñando e dende logo en transporte público, e de Galeras ao Pazo de Raxoi non hai tanto, non? Mire, claro, cando eles falan de organización e que o partido, o anterior goberno, o goberno progresista presidido por un alcalde socialista, o que fixo foi deixar claramente mesmo unha proposta de reorganización administrativa. Moitas reorganizacións administrativas se fixeron nos 28 anos de gobernos co Partido Socialista nesta cidade. En 28 anos, 2 alcaldes do Partido Socialista. En 3 anos, 3 alcaldes do Partido Popular. Mire, solamente en tráfico, en 3 anos, levamos 4 concelleiros distintos. Por lo tanto, é moi difícil organizarse cando as liortas internas e xudiciais non te permiten. Claro, cando falan de que o problema son os espazos públicos, a primeira pregunta é dicirlle ao Partido Popular por que cando tiña un plan e un programa de reorganización o que fixo foi gastar milleiros de euros do peto de todos os veciños e veciñas para facer outro programa. Iso sí, unha consultora, non sei se que lle tiña especial querencia a consultora, porque xa tiña un programa, tiveron que gastar diñeiro de todos noutro programa que fixeran. E por outra banda, pois mire, cando falan de que o que está a acontecer co tema dos espazos, bueno, por que non puxeron en marcha un espazo que teñen onde era o antigo edificio sindical de 450 metros cuadrados, que tiña que estar ali a Concellería de Educación e que Ángel Currás enviou para San Lázaro? Que está a acontecer
co espacio que era de Movisa, aproximadamente uns 200 metros cuadrados? Que fixo este goberno do Partido Popular en 3 anos para acadar solucións para o retorno que a Universidade dé a Raxoi, o Concello, do espazo que é a Facultade de Odontoloxía, que está moi preto de Raxoi? Polo tanto, mire, que veña quen foi ata hai pouco conselleiro da Xunta de Galicia, do Goberno da Xunta de Galicia, a falar de extensión, de dispersión de edificios e de gastos nos alugueres, pois mira, a verdade é que a Xunta de Galicia, da que el foi conselleiro, non é precisamente un exemplo. Están a gastar milleiros e milleiros de euros en diferentes sedes moi dispersas e, por certo, ainda estamos esperando a oferta, se non lembro mal, en Salgueriños, de 20.000 metros cuadrados dunha parcela para que se construa un edificio administrativo da Xunta de Galicia e que se está a morir dasco. Polo tanto, mire, eu penso que cando se queren dar leccións hai que escoller moi ben o tema do que se quere dar leccións. Con respecto a esa proposta que vostede dicía que xa se fixo no goberno bipartito, aludía o alcalde a que se intentou facer un organigrama para reagrupar de alguna forma as dependencias municipais, os traballadores municipais, e dicía que non puxeran ao mellor o todo o interese que había que poñer para que saíra adiante esa proposta de reorganización e de facer un organigrama concreto. Pois mira, a verdade é que non puxo ningún interese foi o Partido Popular, porque tiña o plan en riba da mesa, non lle fixo caso, gastou milleiros de euros do diñeiro do peito dos veciños e das veciñas en facer outro plan cando xa en tiña outro, e a verdade é que as reorganizacións administrativas que ten feito o Partido Popular ao longo desta legislatura todo o mundo as coñece, todas aquelas ventas de uns concelleiros que ian supervisar a outros concelleiros, que repartían en 4 grandes grupos, que o plantexaban Ángel Currás, que despois o propio Ángel Currás tivo que cambiar porque aquela organización amosouse un completo fracaso, e a nova situación na que, por fin, a gran solución que dá o terceiro alcalde de Compostela nesta legislatura ao Partido Popular é elexir, por primeira vez na historia democrática do noso Concello, eu penso que do país, elexir que a maioría dos seus membros non sean escollidos polos votos democráticos dos veciños e das veciñas, sino a dedo, polo dedo de Alberto Núñez Feijóo e de Agustín Hernández. Esa é a solución administrativa que atopou don Agustín Hernández. Moi democrática, moi democrática. Deixamos esa reorganización administrativa e imos a un tema un pouco máis de rúa, que estivemos falando estes días, e nunca mellor dito, porque falamos dos músicos que tocan nas rúas de Compostela. Houbo un problema cos que tocaban no Arco de Xelmírez, o arco que conecta a cevichería coa Praza do Obradoiro, porque non había os permisos pertinentes para actuar ali. Estáse tratando de solucionar este tema, e houve unha reunión entre o concelleiro Sánchez Brunete e o grupo de músicos que actúan neste punto da cidade. Vostedes como ven a situación? Creen que hai que recoller ese punto nas ordenanzas para que se haxa un permiso oficial para que poidan estar ali os músicos, ou serían partidarios de que aí non haxa actuacións? Imos por partes. Eu penso que ninguén ten a menor dúbida de que hai que compaxinar o dereito dos músicos da rúa a poder desenvolver a súa profesión e, polo tanto, gañarse a vida, mesmo unha oferta turística de imaxe global da cidade, porque non soamente o interese dos músicos, eu penso que o interese turístico de toda a cidade, esa música na rúa, con, obviamente, que compaxinalo co dereito de todos os veciños ao descanso, vale? Esa é unha cousa. Outra cousa que eu lembro, pero dende hai moitos anos, os músicos na rúa tocando e cantando no Arco de Palacio. E non lembro nunca un problema. O problema é que o Partido Popular, en vez de xerar solucións, xera problemas onde non os hai. Porque, claro, hai uns meses vendía todo un proceso de casting, que parecía case o casting do Gran Hermano, para decidir quenes eran os músicos que amosaban unha calidade determinada, e que, ademais, cada 3 meses fan un novo casting para identificar aqueles músicos que amosan unha calidade suficiente demais, e a verdade é que deron licencias para poder tocar música na rúa e nas rúas de Santiago, e esqueceron absolutamente o Arco de Palacios, pero es que ali levan moitos anos cos permisos e ca posibilidade de facelo. Por lo tanto, evidentemente é un problema que hai que resolver, pero que é un problema que non existiu nunca, o ten creado agora, eu penso que artificialmente, o Partido Popular. O sea, o problema veu porque hubo protestas, non? Neste caso serían por parte dos tal dos Reis Católicos, tamén coa exposición on the road parece que había algunha molestia no arcebispado. Pero despois, e iso que dixo o alcalde, que a culpa era a crítica e a queixa do arquebispo, eso foi o que dixo, vamos. Pero o certo é que
Claro, despois de facer todo un proceso de casting, de selección, o que tes que facer é tan sinxelo probablemente como establecer unha rotación dos músicos no Arco do Palacio. Establecer, por exemplo, que aquela música que teñe uns decibelios polos instrumentos máis altos, pois a lo mellor deixarlos nunas obras que estean máis alonxadas, pois do período de descanso dos veciños en Santiago. Por lo tanto, eso é o que hai que facer, e polo tanto, iso o tiñan que ter resolto. E que, insisto, é un problema, eu a primeira vez, en todos os anos que levo en Santiago, que lembro o problema dos músicos no Arco de Palacios. Bueno, pois unha estampa moi típica, ademais, en Santiago. Efectivamente, efectivamente. É moi atractiva. Agardemos que se vaya solucionando o asunto. E mentres imos falar tamén da Escola Oficial de Idiomas, que se queda pequeno o edificio que hai en Vite para esta escola. E onte os xornalistas preguntábamoslle ao conselleiro de Educación, aproveitando a visita que tivo co alcalde ao Colexio Monte dos Postes, por este problema. Din dende as dúas partes, dende a Xunta, dende o Concello, que non se renuncia a facer unha nova sede, pero que neste momento quizáis sea un pouco complicado polo elevado custe, que sería alrededor de 5 millóns de euros. Vostedes creen que sería posible? Porque ademais é un tema que ven de atrás, que xa se intentou facer ese edificio, xa se cedera un terreo para el e quedou aí un pouco estancado, non? Pois mire, sí. A verdade é que a cuestión é a seguinte: este é un dos grandes fracasos ou un exemplo do fracaso do goberno do Partido Popular na nosa cidade. A construción da nova Escola Oficial de Idiomas, entre outras cousas, era tamén unha proposta, unha promesa do programa do Partido Popular. Por lo tanto, unha proposta máis incumprida. Mira, a Escola Oficial de Idiomas comeza o primeiro curso, se non lembro mal, o 2001-2002. O certo é que o éxito da escola é espectacular, e co paso dos anos, pois a verdade é que comeza a haber cada vez máis xente que o pide. Eu lle podo decir que hai centenares de composteláns que piden poder cursar na Escola Oficial de Idiomas e que non atopan a posibilidade porque falta o espazo. De feito, neste momento estáse a incumprir a normativa con respecto ás aulas, con respecto á biblioteca, con respecto á sala do profesorado, polo tanto, con respecto á biblioteca. Por lo tanto, é un problema verdadeiramente serio. Diante desta situación, de que incrementábase moito o número de alumnos, dende o 2001-2002, que é a primeira vez, o primeiro curso que se dá, no 2009 se firma un convenio para a construción da nova Escola Oficial de Idiomas, é dicir, pasan 7 anos nos que, efectivamente, o edificio vai facendo a súa función, pero vai crecendo a expectativa. 7 anos tampouco é tanto tempo de vida para un edificio, pero quédase pequeno. Entón, no 2009, o goberno progresista, presidido por un socialista, Emilio Pérez Touriño, na Xunta, e o goberno progresista do Concello, presidido por un socialista, neste caso, Xosé Antón Sánchez Bugallo, firman un convenio. Firman un convenio para a construción da nova Escola Oficial de Idiomas en febreiro do 2009. E, precisamente, pouco tempo despois, pon a disposición da Consellería de Educación, o Concello, pon a disposición unha parcela para poder construir a Escola Oficial de Idiomas. Por lo tanto, ata de agora, todo perfectamente cumplido as obrigas de cada quen. Pero, no 2009, como sabe, prodúcese o cambio do goberno na Xunta de Galicia, entra o goberno do Partido Popular, entra o presidente Alberto Núñez Feijóo, e dende aquel momento esquécese absolutamente a Escola Oficial de Idiomas. Nin tan sequera se produce o realoxo dos veciños de San Ignacio de Loyola, precisamente nos espazos nos que tiña que construirse a Escola Oficial de Idiomas. Por lo tanto, o que acontece é un esquecemento absoluto dun elemento que é importantísimo para Santiago de Compostela. Hai moitos alumnos que nalgún momento non escollen estudiar na nosa universidade, de fora de Santiago, quero decir, e van a outra universidade porque non poden continuar os seus estudios, neste caso, de idiomas. Por lo tanto, é unha situación complexa para a nosa cidade, é un equipamento absolutamente necesario, totalmente esquecido. O Partido Socialista ten presentado varias mocións debatidas no pleno deste Concello pedindo o inicio das obras da Escola Oficial de Idiomas. O Partido Popular sempre votou en contra. E, por outra banda, temos tamén presentado sistemáticamente alegacións para que se incluíra nos orzamentos da Xunta de Galicia todos estes anos o diñeiro para o inicio das obras da Escola Oficial de Idiomas. O Partido Popular sempre votou en contra das alegacións do Partido Socialista en favor da Escola Oficial de Idiomas. Esa situación, polo tanto, é un fracaso e un incumplimento de promesa absolutamente e exclusivamente achacable ao goberno do Partido Popular.
Outro asunto do que falábamos estes días é que precisamente o explicaba vostede hai uns días en rolda de prensa, e a preocupación que ten o PSOE porque se este a cobrar correctamente o IBI no chan urbanizable. Por que esta preocupación? Pois sí, porque o 30 de maio deste ano 2014 coñécese unha sentenza, dictase unha sentenza por parte do Tribunal Supremo na que di que aqueles chans urbanizables que previamente eran rústicos pero que aínda non teñen aprobado o plan parcial non se poden considerar a efectos do valor catastral nin polo tanto a efectos do pago do IBI como se fora chan urbano. Ten que considerarse aínda chan rústico. Polo tanto, estamos a falar dunha diferenza económica moi considerable. Estamos a falar de maio. A nosa pregunta é por que o goberno do Partido Popular non ten informado os veciños desta cuestión, non ten informado os veciños que poden estar perfectamente afectados por esta nova situación. Habería que ver exactamente cal é o impacto da execución da sentencia, que é o primeiro que hai que facer, executar a sentenza, porque a sentencia di que é aplicable para todo o territorio nacional, sexa cal sexa a normativa do solo da comunidade autónoma, para todo, polo tanto, primeiro, aplicar a sentenza, segundo, estudiar o impacto que ten esa sentenza, pedir que de oficio se modifique o valor catastral, e despois avaliar cal vai ser as consecuencias para o exercicio económico o actual 2014-2015 e ver que o que vai pasar retroactivamente cos anteriores exercicios e se hai que facer devolución dos mesmos e comenzar a facer en ese sentido os trámites. A nosa pregunta é que fixo o Partido Popular que o tivo ou non se enterou e polo tanto malo ou tivo agochado esa información que afecta a máis dun millón de metros cuadrados na nosa cidade, particularmente situados no Santiago Norte, e que vai afectar a varios centos de veciños e veciñas de Santiago de Compostela. Por lo tanto, a pregunta é, se non se enteraron desa sentenza, malo. E se se enteraron a teñen agochada, por que teñen agochada e, por lo tanto, tamén malo. Non o podo despedir sen falar desa presentación de Mercedes Rosón, da súa compañeira de partido, xa presentou a súa candidatura como candidata para as próximas eleccións municipais, como candidata do Partido Socialista. Falta a súa, que supoñemos que van a ser dous contrincantes, non sei ata cando vai agardar vostede para dar a coñecer a súa proposta. Bueno, sei que somos compañeiros, neste momento candidato non é ninguén. Candidato é cando o partido formalmente convoca as primarias, unha cada o número non de votos, sino neste caso de apoios necesarios, de avais necesarios, e cando un ten eses avais, convértese entón en candidato, entón é cando se desenvolve todo o proceso do debate das primarias. Por lo tanto, formalmente, non existe todavía esa apertura do proceso, polo tanto eu vou esperar a que o meu partido decida a apertura do proceso de primarias e a partir dese momento, e tendo en conta, obviamente, o marco tanto do calendario como o marco de desenvolvemento desas primarias e cumprindo o marco que o meu partido indique, pois é cando eu vou facer a presentación da miña candidatura, precandidatura neste caso, vai ser. Hai algún prazo ou estima vostede cando pode decidir o partido que comece ese proceso? Pois fálase de que é probable que se tome a decisión no Comité Federal, é probable que sexa o sábado desta semana, pero imos esperar a ver precisamente esa reunión e a ver o que decide o partido nese sentido, e imos cumprir, obviamente, co plantexamento e cas instruccións que o partido dá. Somos unha organización madura, somos unha organización seria, somos unha organización disciplinada e, polo tanto, imos cumprir con esa organización madura. Supoñemos todos os cidadáns en Santiago que eses candidatos ou precandidatos, mentres non se abre o proceso, serían vostede e Mercedes Rosón, que xa o expuxo públicamente. Non sei se agardan algunha sorpresa ou se podería haber un terceiro candidato. Pois mire, a verdade é que, efectivamente, de momento soamente a miña compañeira Mercedes e máis eu manifestamos a nosa intención de participar nas primarias, con respecto á posibilidade de que outros compañeiros dean o paso adiante, eu sempre digo mesmo, o Gallá dean ese paso adiante, o Gallá decidan participar nun proceso que eu penso que é ilusionante, non somente para o noso partido, senón tamén, eu espero que para a cidadanía, e polo tanto que vexan a posibilidade de acadar eses avais
se convirtan a través deses abéis nos candidatos, participen en todo o proceso de primarias e, polo tanto, acaden os votos e o remate de todo ese proceso vaise ver os militantes neste proceso de primarias quen deciden que sexa o seu candidato a alcaldía de Santiago de Compostela. Polo tanto, a posibilidade existe e o que hai que ver é se alguén, outro compañero ou compañeira, decide dar ese paso adiante e competir nun proceso de primarias. Non sei se me podería vostede dicir que opinión lle merece o discurso que fixo Mercedes Rosón nesa presentación, digamos, como candidata a esas primarias. Dicía ela, a súa compañeira, no seu discurso, que non era a favorita, que non contaba co apoio da executiva local, así que parece que lle dá a vostede o papel de candidato favorito, non sei. Como recibe esas palabras? Pois mire, a verdade é que comprenderá que eu non vou facer ninguna valoración política dunha convocatoria, neste caso feita pola miña compañeira, que eu respeto, pero que non se marca formalmente dentro de un proceso de primarias porque aínda non se teña convocado. Por tanto, non vou facer unha valoración política nese sentido. Non? O único que vostede, que ademais ten unha gran experiencia, aínda que é moi nova, pero que ten unha gran experiencia en todo o tema, neste caso dos deportes, xa sabe que normalmente todos os equipos tentan de decir que eles nunca son os favoritos, non? Isto é típico, ninguén é favorito cando vai xugar unha final, polo tanto, pero insisto, unha valoración política dunha convocatoria que, insisto, non se enmarca neste momento formalmente no proceso de primarias porque non están convocadas, pois eu entendo que non é o momento de facela. Moi ben, pois deixamos aquí xa este tempo de entrevista. Paco, moitísimas grazas, como sempre, por acompañarnos. Moitas grazas a vos, de verdade, un placer, como sempre. E nos voltamos mañá con máis entrevistas no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.